O BNG de Ribeira levará a pleno consolidar o martes Entroido e o Día da Dorna como festivos locais. Os nacionalistas lanzan esta proposta pensando no interese xeral da veciñanza e no beneficio económico para Ribeira, non por motivacións persoais. O vindeiro 29 de xuño desenvolverase a sesión plenaria ordinaria no Concello de Ribeira e un dos puntos incluídos na orde do día será a proposta do BNG local para consolidar o martes de Entroido e o Día da Dorna 24 de xullo como festivos no municipio de forma permanente, retribuídos e non recuperables, agás que o Día da Dorna coincida en domingo. A concelleira nacionalista Antía Alberte apuntou que se trata dunha proposta que responde ás demandas da veciñanza. O motivo de plantexalos así é porque a Festa da Dorna pois é a festa deste concello por excelencia, unha festa de interese turístico que move miles e miles de persoas, non só na zona da Barbanza, como digo, unha festa de identidade propia que temos aquí en Ribeira e, por tanto, pois temos que conservala e temos que atender as demandas da veciñanza. É un festivo que se leva reclamando durante anos, conseguiuse, de feito, en algún momento pois que así fora, pero non se pode andar cada ano a variar un festivo pois do calibre, non? Como pode ser esta festa que temos no Concello. Un movimento, un retorno económico na hostalería e incluso no comercio. Tamén, como non, que a veciñanza ten o seu dereito a desfrutar no seu día, nese día da Festa da Dorna, ca súa familia, nesas actividades que hai ao longo de todo o día. Día especial para os dorneiros cun gran número de actividades, xornada que dende o BNG definen de esencial e que este ano non será festivo. Alberte afondou tamén no martes de Entroido, data referente en Ribeira, hai anos e que apuxou no mapa, festivo que nos últimos anos tamén se foi perdendo. Estamos falando dunha época do ano tamén dun baixo retorno económico, a hostalería así non lo fai saber, demandou sempre que ese martes sexa festivo como tal. Tamén lembramos que o luns de Entroido é como tal o día grande en Ribeira, co cal pois ese martes facilitaría, non, que a xente pois salira e houbera, como digo, un retorno. Dicir tamén que o martes de Entroido en Ribeira non é menos que no resto de Galiza, estamos falando dun montón de actividades que se celebran, nas cales participan asociacións do propio Concello, asociacións de fora que veñen, por exemplo, a ese festival de murgas e comparsas que temos e tamén é moi popular aquí. Co cal, pois iso consideramos tamén indispensable que ese martes sexa festivo. A continua loita polos festivos locais está protagonizada tamén polo Día de Santa Uxía, que en Ribeira se celebra o 12 de setembro. Hai que respetar os actos relixiosos, ninguén di menos, pero sí que no Bloque Nacionalista Galego consideramos que a fin de semana próxima pois debería ser unha fin de semana a celebrar, enchendo eso de actividades, e entón tamén facilitaría, consolidaría esa festa na parroquia, tamén a nivel pois do Barbanza, por que non? Iso facilitaría pois que a veciñanza asistira, non? E incluso pois sería un mellor xeito de xestionar os orzamentos do Concello, adicalos esa fin de semana, porque se aseguraría así que a xente ia asistir. Co cal estamos falando aquí dunha proposta, xa digo, que non atende a intereses persoais, senón que é unha proposta demandada pola veciñanza, é unha proposta que aporta identidade, é unha proposta que aporta un movimento económico en épocas baixas do ano e tamén no verán. Este 2026 entrou en xogo unha nova data que finalmente será festivo en Ribeira o 16 de xullo, Día do Carme, polo que o BNG busca que o municipio teña definido sempre os seus festivos atendendo ás demandas da veciñanza. Dende o Bloque Nacionalista Galego pensamos que é unha moi boa proposta, porque, como digo, atende os intereses da veciñanza. Entón, gustaríanos, por suposto, que tivera o apoio unánime da corporación, vale? Xa non digo maioritario, senón unánime, porque por lógica é o que a veciñanza demanda, por lógica e por interese dun retorno económico no noso Concello, que ao final nos estamos aí representando, somos uns servidores públicos e temos que estar aí para iso, non? Xa digo, non poñer por riba pois intereses persoais, vale? Eu podo dicir ao mellor, como veciña de Palmeira, pois que quero que sempre sexa festivo San Xoán, non? Sen discriminar, por suposto, a Dorna, que tamén, como dorneira me gusta moito, pero podo dicir, quero que sexa o San Xoán, non o martes de Entroido, por exemplo, pero non podemos levar o persoal aí. Recordou que hai un acordo plenario no que se definiu que o 24 de xullo sería festivo local, agascando caera en domingo, algo que este ano non se cumpriu. Bueno, que vos imos a dicir no Bloque Nacionalista Galego, non? Que moitas veces xa non só a palabra, senón o que se asina nun papel, realmente pois é máis un feito, como che digo, de fotografía, que queda a maiores aí tamén iso constancia, pero a nivel legal sí que se pode políticamente mudar. Pero no Bloque Nacionalista Galego sí que consideramos que xa non só o papel, senón a palabra, como políticos, é
o que máis temos que conservar por riba de todo. O vindeiro 29 de xuño tratarase esta cuestión para definir os festivos locais de Ribeira no pleno ordinario que se desenvolverá no Concello.